Estamos. Bueno, pois, en primeiro lugar, quero agradecer a vosa presencia hoxe aquí. Son moitos anos que levamos compartindo rolas de prensa, unhas mellores, outras peores, pero son moitos anos que eu, desde logo, agradecer a vosa presencia unha vez máis e comunicaros a miña renuncia á acta de concelleiro. Se fará efectiva no próximo pleno, presentarei agora o escrito, e, como sabedes, isto fais efectiva sempre no pleno seguinte, e, por tanto, día 29 deste mes se fará efectiva. Son moitos anos, como decía, son 18 anos de concelleiro, 7 de portavoz. E, como vos había comentado, e teño moi claro que en política todos somos necesarios, ou pelo menos así como entendo eu, todos somos necesarios, pero naide é imprescindible.